presentamos a este bichiño que temos por aquí, a Greta, que é... Ai, bueno, xa vedes. Ai, está me trincando a perna. Gustoulle o meu pantalón. Vemos que agora está moi activa ela, non o pon ninguén en dúbida, pero cando veu por aquí, veu con problemas. Viu moi delicada, así, cun catarro moi avanzado, aparte de, bueno, as malformacións que tiña xa xenéticamente, que, bueno, que lle pasaron factura, todo agravou. Pouquiño a pouco, bueno, foi recuperando un pouquiño, lle fixemos rehabilitación constantemente, pero, bueno, sí que non está ao 100%, de feito. Aí vemos a patiña. Sí, de feito, bueno, vai ter que pasar por quirófano próximamente, pobrecita. E, bueno, xa tiña que entrar en plano Chispas, que é a súa amiga, vamos, da infancia, eu creo que xa da vida, Sí, bueno, Chispiña, sí, é para ela, foi un gran apoio, unha gran axuda, verdad, para ela, é imprescindible unha ca outra. Bueno, así coñecíamos a Greta, esa pequena tigresa, hai un ano cando chegaba a Coras Fauna, xa víamos aí pois que chegara nun estado algo cativeiro de saúde, así cunha gripallada, algo desnutrida e tamén cunha malformación nunha das patiñas. Ben, pois hai 2 meses operárona e claro, nós quixemos estar con ela que ainda se está recuperando, pero pois preocupámonos polo estado de saúde desta pequecha. Que bonitiña, por favor. Mira para aí, mira que cariña. Puxaron unhas próteses nunha patiña de diante. E claro, no proceso perdeu moita masa muscular, así que hoxe cando chegamos a Paderne, atopamos a Greta aí facendo a súa rehabilitación, Rocío, como se fóramos un de nós. Hecho que hai. Sabedes que non a deixou en ningún momento todo este tempo? Por suposto, xente maravillosa de Coras Fauna, pero sobre todo a súa mellor amiga, a cadeliña Chispa. Es moi amable, Ana, pero eu xa vin almorzada da casa, Isto non é para mí, vamos a aclaralo. Podería ser que eu son de bo papar, pero é para outro bichiño que tamén é de bo papar. Para quen é? Tamén, sí, é para a Greta, unha tigresa bengala que ten 1 ano e 3 meses. Xa que tivemos a sorte de coñecela aquí na Hora Galega, sabemos que pasou por algúns problemiñas de saúde e por unha operación. Como vai, Greta? Moi ben, vai pouco a pouco recuperándose, o que pasa que agora mesmo está en rehabilitación. Ana, vemos que está comendo con moita ansia. Sí, agora xa lle toca desayunar a Greta e aquí está disfrutando da comida. Xa operamos 2 veces, a última operación foi este pasado 28 de enero deste ano e, bueno, a patiña que vedes por aquí, que pouco a pouco vai apoiando, pero claro, a tratarse dunha operación de huesos é un pouco complicado, bastante. Hai que ter paciencia e darlle máis tempo todavía. Chispa acompañouna nesta rehabilitación tamén, non foi moi importante para ela? Moi importante, porque senón, bueno, sempre estivo moi atendida por nós, polos cuidadores de Coras, pero para Chispa sempre foi un gran apoio para a Greta. É como unha irmá máis. Bueno, vemos esa parte de xogo que é tamén para que se divirta, obviamente, pero tamén unha parte importantísima da súa rehabilitación. Moi importante. A rehabilitación de Greta continúa, é importante que faga deporte, que este saludable. Bueno, despois da operación sí que tivo que estar 1 mes en reposo absoluto, porque claro, tiña que fijar ben as placas e demais, pero agora xa ten que xogar cada vez máis, divertirse e facer deporte, moi importante. É como unha adolescente realmente agora, non? Sí, exactamente. Agora Greta está en desarrollo, un tigre hasta os 3 anos está desarrollando. Todavía infantil, como podes ver agora mesmo está co seu mordedor favorito, que lle encanta. Por un momento paseo case a ser o seu mordedor favorito. Sí, bueno, calquer cousa é un xoguete para ela. Recuperarase ao 100%? Pois, bueno, hai que ser conscientes de que ao 100% é imposible, xa que eso é un problema óseo de nacemento, pero que xa vedes que os pronósticos eran moi negativos e aquí está, dándolo todo e moi ben, pouco a pouco. Bueno, chao Greta, hasta outro día, Uy, abre.